Que tal, señoras e señores? Son as 8:26 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, de verdade. Bueno, Bueno. Por favor, seguídenos nas redes sociais. @Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan... Bueno, pasan por aquí. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Onte, que saibades que onte sorprendemos moito coas nosas receitas, porque, claro, foi unha refundación do cocido. O de onte. Onte asistimos... A receitas definitivas, Claro, asistimos a unha refundación do cocido. Creo que hoxe podemos refundar outra cousa tamén. Nós podemos refundar o que nos dé a gana. Sí. Estamos a full. Por exemplo, o teu restaurante, refundámoslo. Refundámoslo tamén. Besería, refúndalo tú. Bueno, pois atención, porque hoxe temos unha receita espectacular, maravillosa, que imos refundar. Atención, a ver que nos trae Obdulia da Laracha. Chámome Obdulia, son de Laracha. Vou vos dar unha receta de bacalao á galega. Poñas as patacas a cocer, cando están un pouquiño cocidas, boto o bacalao, nunha sartén fago un refrito con bastante allo, cebola, e se teño pimento rojo, un pouquiño. E boto un pimentón, a min gustame así. A ver se me decides algunha receta máis para aprender ahora. A miña edad, pois, denme ben. Un saúdo a un filliño que teña lá en Polonia, a miña filla que está en Carballo, e un veciño. Moi ben, un aplauso para Obdulia. Fíxome moita gracia que dixo un saúdo para un fillo que teño en Polonia e outro que está en Carballo. Vale, moi ben. Bueno, Obdulia di que fai bacallau á galega, que é unha receita que pouco se pode mellorar, así que nós hoxe pensamos en refundar o bacallau. Imos refundalo, a ver. Begoña, como refundas ti? Pois eu vou traer un bacalao que está ali ao lado da miña zona, que é un bacalao... Que pillaches ali ao lado? Como se chama? José, o Unha bacalao? receita portuguesa. Ah, vale. Estou ao lado de Portugal. Perdón. Cañota, Perdón, madre mía. perdón. Es que non o támega. Pensei que era José o bacallau portugués. No, Arturo. Joao bacallau. Bueno. Veña, dalle. O que vou facer é un bacalao a narcisa, vale? Que é un tipo de bacalao que se fai a portuguesa, que se fai con patata panadeira, que se fai con cebola, pemento... Perdón, disculpe. Non creo... Ui, que gallo. Fixe unha pasta, queres que o repita? A ver. Non creo... Ah, pois sí, que os aquí xa Claro. adrede. A ver, outra vez. Non creo... A ver, outra vez máis e A queda ver, sin xa voz. está. Unha máis e queda sin voz. Non creo que ningún portugués diga narcisa. Narcisa. Que é bacallau a... Narcisa. Así me gusta. Perdón, Continuemos, por favor, non voltas E leva unha das cousas que leva, que é un poquinho de panceta de touciño con freba. Con touciño con freba que vai un pouquiño á plancha que vamos a emparrillar. E pois é un bacalao frito que vai ir vaimoslo rematar no forno. Leva touciño... Riquísimo. Entrefebrado. É espectacular esta receta. A ti encanta, xa o sei. Sí, porque o bacallau me encanta. Bueno, pois vai facer un bacallau a narcisa, como diríamos portugueses, os veciños, e Xulio Mato que vai facer? Pois eu voume cos outros veciños, cos castellanos, cos de Zamora. Vale. E traio a receta, unha das receitas máis importantes da gastronomía zamorá. Bueno, que dixo? De verdad, que é o bacallau á tranca. Bacallau á tranca. Bacallau á tranca, que é un bacallau que vai frito, e non leva cebola, leva pemento asado, leva bastante allo. Pero escoita, que colles, a tranca da porta é zoupas, e o bacallau. Pois non sei a orixe da... Mira que busquei, non sei a orixe do nome, pero é moi importante para Home, eles. a ver, Entón, por tanto, está moi bo, Vamos a dicir á xente da casa que a verdade é que as receitas, os nomes molan moito, Bacallau á narcisa, bacallau á tranca, cociñamos bacallau. No voltas co prato, marchamos con... Begoña, veña, imos aló. Voulle dar ao forno. Non lle podía xa dar antes. Podía ter prequentado xa ao forno, pero non, ela é así. Olvideime. Ela é así. Mira, primeiro, teño moita sartén aquí, pero non pasa nada, porque... Tixola. Tixola. Moi ben. É igual. Mira, o bacallau... Touciño entrefebrado. Vamos facer dúas racións desta posta, vale? Vale. Entón, que vamos facer? Vámoslle cortar a metade. Para que ben. nos dé... Mas, tú xa vai na llama, Que rápido se quentou. Primeiro, o que temos que... Temos que ter un bacallau ao punto de sal. Ves que é unha posta bastante boa, vale, que ten a súa Sempre freba.
E agora o que facemos é enfariñalo. Se vale enfariñar e fritir, xa. Enfariñar e fritir. Eso é bastante dos portugueses, é verdade, Claro, sí. Sí, sí. Que fai? A fariña crealle unha costra e fai que non este tan seco por dentro, vale? Que conserva o seu xugo. Vale. E a Narciso, o sea, o do nome, ben por algo, non sabes. Non sei porque ben... Leva pemento rojo, cebola, un poquinho de viño verde e despois leva a panceta, así... Vale, listo, nada máis. Non é que teña un nombre. Eu penso que ao mellor había unha señora portuguesa que se chamaba Narcisa que fixo o... E quedoulle. Bueno, pois si Narcisa está vendo a televisión da Galiza, que nos chame, por favor, 664-483-419, que chame a voltas co prato e que nos conte cales receitas hai en Portugal, porque sei que hai máis de 1000 receitas. Dicen que sí, que hai máis de 1000 receitas. Dicen que eso é, bueno, para enterrarse en bacallao ali, que é unha cousa de tolos. Bueno, pois chamádenos, por favor, e recordade que repartimos cartiños. E que ben o fan. 50 euros dunha vez e 50 doutra, e sí, que ben fan o bacallao os portugueses, e as portuguesas. É verdade. Moi ben, moi ben. Moi ben. Ahora Eu como son facer? moi fan de ir a Portugal comer. Sí. E na que aquí tamén, Atención. Tú eres fan de comer, entón podes che levar a cualquier lado. Claro. É unha maravilla. Eu son de comer, non pago de. Mira, Veña, dalle. vou facer un sofritiño, vale? Vale. Entonces, vamos a arrancalo cun poquinho de aceite. Os que onte estaban vendo o programa poden descubrir que o Begoña xa ten o seu coitelo porque corta ben. Corta ben, si xa o afilei a primeira hora. Onte non cortaba. Mira. Paca. Ahora corta. Paca. Mima. Isto se ten o coitelo de onte non o podía facer. Non sei. Pero con este sí. A ver, dalle outra vez. Mira. Un aplauso para Begoña, por favor. Que maravilla, que maneira de picar. Que maneira de picar, Eu estudiei. Estudiaste para picar. Estudiei para picar. Bueno, pero vais facer un sofritiño con allo, con un pouco de cebola, ten aí xa o bacallao fritíndose tamén enfariñado, marchamos con Xulio, o home que ten a receita da tranca. Sí. O bacallao á O bacallao á tranca. Pois A mira, ver. o primeiro que fixen foi, inda que normalmente este bacallao alá faise en Zamora, faise con pataca cocida, vou non facer con as pataquiñas fritas, vale? Tamén así co corte panadera, sí, pois por O sea, facelo vas diferente. facer unha receita, pero sin facerlle caso á receita. No, vou que facer caso a toda a receita, menos á pataca, porque tamén se pode facer con puré, con cremosiño, pero vamos a facer así, vale, mira. O mismo que, como ben che dixo Begoña, vamos a pasar por unha capiña moi fina de fariña, que nos vai axudar a que quede jugosiño despois de fritilo, vale? Vámoslo fritir tamén. Vale. Ves, sacudímolo ben. Sempre dicimos o mesmo, pero hai o que recordar á xente. Se na casa fomos a Portugal ou aquí en Galicia, na feira, compramos bacallao, Sí, salgado. sí. Cantos días temos desalgando ese bacallao? Depende do grosor do bacallao. Non, home. Pero É unha pode ser. estimación media. Pois mínimo 2 ou 3 días. E cada canto tempo lle cambiamos Eu cambio auga dentro da nevera cada 8 horas, máis ou menos. Por que dentro da neveira? Porque fría... Para que este ben frío, porque senón podemos estropear o bacallao, Ah, vale. Entón, mira, temos aquí Vale. o aceite que tendo cun dentiño de allo, que este sea unha das diferencias que aporta esta receita, ves? Podedes ver que o allo foi enteiro, Sí, vai enteiro, Coa coa piel con todo, pele e simplemente todo, para darlle sí. para darlle un toque o aceite, Sí. vale? Entón, agora xa casi debía valer. Vamos a botar o bacallao, que se nos vaya Ole, cocindo, ves? para que se vaya facendo. Ves que está. Aí Bueno, está. Vamos a deixar uns 3 minutiños por cada lado para que quede doradiño e que non se nos faga demais. Eu creo que chegou o momento de que veña a convidada a ver que é o que están tramando. Que pase, por favor, Obdulia da Laracha. Un aplauso para ela. Hola, Obdulia, rímate aquí. Hola, Obdulia. Que tal, como estás? Ben, Bueno, dixo bueno, ben, nunca peor. nunca peor. Que jalleja é, Son gallega. Sí, nunca peor. Bueno, De pura ben, cepa. va. Pois a ver se a receita de Xulio che parece ben ou non, Bueno, a como ver. ti queiras. A ver, conta, Xulio. Home, se tan área depende. Por eso, non? por eso. Pero bueno, eu penso que sí. Porque mira, é un bacallao cunha receta moi sinxela que vai ir cunhas pataquiñas panaderas que estou fritindo aquí, ves? Aquí están as Xa ves, pataquiñas. xa ves. Vale? Unhas pataquiñas panaderas, non, en realidad fritas co corte de panadera, vale? Van a ir fritas. E o bacallao xa estou fritindo aí. E aquí teño uns pementiños que asei, que ahora vou rematar de pelar, e vai ir cunhas tiriñas de pimento acompañando, un poquinho de ovo picado. Se hai algo que non che gusta, dime, quitámoslo, No. Non? Eu Gústache todo, Obdulia. Teño que asegurar, Eu son de ti boa dime, condición. eu quero de boa- gañar, Gustoume, de boa condición.
É de boa Non condición. dixo de bo dente, son de boa condición. Ah, pois esa é moi boa Esa é tamén. boa, esa anotámola para nós. Bueno, pois mira, Poñían eu que os fago... vellos das vacas. Sí, é unha vaca de boa condición tamén, decían. Ah, mira, eso non sabía, gústame. Pois, Xuli vai utilizar o pimento asado, non? Que lle está quitando sí, a estou pel. quitando, vou dicir un truquillo que penso que xa o dixen, para evitar que nos vaya ninguna semente, pasámoslo sí. por un poquinho de auga e xa nos queda, bueno, aquí quedaron Sí, semente. xusto non lle quitou a semente No, toda, pero pues bueno. mira, sí, queda limpiño completamente de semente. Ves, simplemente pasando un poquito, non cambia o sabor e quédanos limpo, non hai que andar espenicando nas sementes. Eu creo que este truco xa... Penso que xa o fixo dixen, pero algunha por vez, si acaso. Pero por si acaso, truco de Xulio Mato. Vale, señores da casa, pasades por auga o pimento asado e queda... Eso, e sen queda semente. completamente limpiño. Maña, Obdulia, sabías este truco ou non? Bueno, creo que sí. É que va a ser dura, porque só dis, bueno, a ver, nunca peor. É verdad. Bueno, pois imos ver o de Begoña. Bueno, imos ver o de Begoña, logo. Va, por favor, Obdulia. É que esta xente vexo por televisión. Está ya. Benvida. Pois hoxe están te vendo a ti, eh? Bueno, Bueno. todo que sea bueno non é malo. No, Dios. É un libro de frases galegas. Que pasada, tal, Odulia? Como andamos? Ben. Ben. A ver, eu vou contalle. facer un bacallao que é típico ali da zona de Portugal, que é moi sinxelo de facer. Vale, o primeiro que facemos é, ves que estou refogando un pouquiño, puxen allo, aceite de oliva, un pouquiño de cebola e un pouquiño de pimento roxo. Estou poñéndolle un pouquiño de touciño con freba, Como? touciño con freba, No, touciño entrefebrado. touciño con freba. É que o dixen mal o outro día e agora métese comigo. Vale, eu non me meto máis con E non será algo de panceta? A min parece algo de panceta. Sí. É que eu chamo de panceta, o que pasa que non me deixa dicilo. É que oficialmente hai que chamar touciño entrefebrado. Pero é panceta. Pero é vale. panceta. Eu O vexo que pasa que me... Claro. Menos é así, mal que veo a Dulia, eh? Claro. E di, Ves. e non será panceta. Eu vou me levar ben con Obdulia porque tamén te chamo panceta de toda a vida. Que vexo. Vale, por veña. Vamos allá. Entón, o que vamos facer é, eu fixen un bacallao, enfariñeino un pouco, e ahora fritino, e por voulle poñer un pouquiño de patata panadeira pola parte de abaixo, vou poñer o bacallao, vou no cubrir con este sofritiño, cun pouquiño de viño verde. Que, por certo, xa sei que é a receita portuguesa, pero é moi portugueso de botarlle cebola, pimento, Sí, verdad? sí. Allos é moi portugués. Claro. Tamén completamos unha receita, porque mira, o bacallao a mellor non arrumba tanto. Claro. E depois podemos facer con pouquiño. Sempre lle facemos botan máis. tamén moita sustancia, non? Claro, De verduras, sí, e demais. verduras. Son así. Sí. E hoxe tamén touciño entrefebrado ou panceta para Obdulia. Para min é panceta. Vale, panceta. Pois, Obdulia, tenxe que preguntar cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis. É verdad que con panceta nunca o comín, É a primeira vez que ves. Vais encantar, Pero xa eso verás, pode ser que bo, rico ma. está. Bueno, depende dos gustos. Gustouche Bueno. máis a de Begoña, ti crees? A min gusta a panceta, pero así non. Bueno, veremos que é o que pasa. En calquera caso, vamos a pedir que vayas á zona dos sofridores, que te sentes ali na cadeira. Vale, Obdulia. E depois chamamos. Vale. Un aplauso para Obdulia, que está connosco. No voltas co prato. De verdad que non sei moi ben como tratar con ela. Porque calquera cousa que me Trátala pregunte... ben, como facemos con Sí, todos. como facemos con todo o mundo, pero Para fai facer. moita gracia, porque calquera cousa que lle digo é... Estalle ben, porque, claro, Pasei por aquí, entrei na televisión. Non? é unha maravilla, porque así Está ben, é está natural. ben. Bueno, o que che queda? Mira, A ver. o que fixen é, co aceite onde fritín o bacallao, estou fritindo as patacas, Vale. vale? Para aproveitalo. E nada, de por montaxe e un poquinho de forno. Pois vamos deixar a Begoña fritindo as súas cousiñas e contámoslle cousas a Galicia, porque quen corta o bacallao? É a pregunta que nos facemos hoxe no programa, e non dun xeito figurado, no? Sen dúbida, cortan moito o bacallao en Noruega, Islandia ou Terranova, xa que este becho tan cobizado é o rei das augas máis frías. Pero, que país é o que máis bacallao corta na cociña? Home, sen dúbida, Portugal, pero sabedes canto? Olla o dato, porque, polo visto, os nosos veciños consomen unhas 70.000 toneladas de bacallao cada ano. O 20% de todo o que se pesca, que a verdade non é pouco dicir. En realidade, falles moita falta e de moita calidade, porque sei que teñen máis de 1000 receitas diferentes.
son moitos os turistas de todo o mundo que viaxan ata o país luso para probar as máis populares, como a nós, os galegos. Xa nos contaredes que vos parecen as nosas propostas probades na casa agora ou durante a Cuaresma, que empeza a próxima semana. Calquera dúbida ou calquera excusa, sabedes que é boa para comer bacallao e lembrade contarnos as impresións en @avoltascoprato. Non sei por que dixen calquera dúbida, pero bueno, aí quedou. Xulio Mato. Bueno, mira, aí tes o bacallao que xa fritín polos dous lados uns 3 minutiños, vale? Antes fixeime que puxeches a pel por riba. Sí. Sempre o faz, non? Eu empezo ca pel por riba, pero é unha manía miña, non É por nada. un pouco de... Claro. Vale. Vale. Pero Vale, quedou, vale. mira que ben Vicio de quedou. cociñeiro. Mira que postas máis bonitas, que lombiños. Vale, E aquí teño, mira, retirei gran parte do aceite, o mesmo aceite e a mesma tixola, E vale? volveu poñer máis allo. Claro, botamos máis allo. Wow. Aquí vamos a botar este allo. E aquí teño os pementos que fun rompendo, como ves, en tiras así. A mí gustame rompelos máis que cortalos, eh? Sí, sí. Vale, en tiriñas así tal. Entón este é un pemento asado, isto, vamos, isto é unha Esto- maravilla. Isto podemos facer en conserva. No, pero ou con un asado. gusta máis receita porque eu creo que nunca a probei, Claro, isto pues está súper rico, Pues tu amigo- Claro. aí vai, Ten vai, cuidado, non te fantástico. salpique. Que non te salpique. Mira, ahora vamos a saltear un poquinho aquí neste aceite. Ajá. Moi ben, moi ben. Vamos a botar aí un chisquiño de sal. Non moita porque o bacallao tamén vai salgar, vale? Vale. Entón, simplemente refogamos. Mira, Vamos a a botar. receita é espectacular, Xulio, pero a min gustaba o nome. A tranca. Como? Bacallao a tranca. Pois pregunta de concurso. Como se chama a receita que hoxe fai Don Xulio Mato? Bacallao a tranca. 664-483419, chamade a voltas co prato, gañade 50 euriños, falade con nós, faládenos do bacallao, do que comedes na casa, do que queirades. Cal é a receita de Xulio Mato de hoxe? Bacallao a tranca. Aí está, Mira, chamámonos. ahora botelle, cando vexamos que nos ferve así forte, botelle xa un poquinho de caldo, vale? Eu neste caso botelle un caldo de ave, pero podemos botar un fumé de peixe, un caldo de marisco, o que máis nos guste, vale? Un caldo de ave. Sí, eu de ave porque é o máis suave. O bacallao é un peixe fuerte, entón eu prefiro que quede Polo. máis suave. Un caldo de polo, claro. De ave. Xa, home. Claro. De ave son a Marfino, me estaba nun Sí. programa de Sí, Ticker claro. Divulgador. Mira, un poquinho de pemento doce moído, mira como vai quedando xa a salsiña. Ala. E vamos devolver aquí. Ah, cambia de cor e o toda a bacallao, salsa. Vale, vale, vale. Sí, normalmente cando lle botas algo vermello, queda vermella a cañotas. Joder. Vale. Entón, mira, vamos a poñer os dous lombiños. Vamos Bueno, a baixar o bueno. lume. Xa ten outro, xa outra Baixamos o cousa, lume. eh? E agora que vou facer eu? Outra Como non, cousa. normalmente deixaríamolo aquí, que fora chup chup, pero como non temos tempo, é bueno tapar, vale? Vale. É que se Pero nos vaya- necesitas máis ou algo? No, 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 Ah, no. Que se nos vaya facendo. Vale, vale, vale. Vale, vale, vale. Entón, mentres o que vou simplemente facer é- vai deixar que se remate aí. Eso é, mira, as patacas É o xa teu case plan. están tamén. Vale. Ves? Isto vai todo en tempo real, eh? Pero vamos a deixar porque quero que queden ben crujientiñas, como se foran chips, vale? Vale, vale, vale. Entón, isto Está xa facendo os facemos dous patacas, así que vou ir ver como van as patacas de Begoña, vale? Moi ben. Porque son así un pouco panadeiros, do estilo máis ou menos. Oh! O meu querido amigo! Aí está! Que O bonito. Kim Barreiros, que volveu de Portugal ao voltas co prato, pero sigue sin mirar. Oh, mira, María, quero cheirar tu bacalhau. Claro. María, que? A ver, ó. Nada, moi boa canción de Kim Barreiros, son a maravilla. Uf. Bueno, pois vamos a seguir xente as da nosas casa, cousas. Facemos que se ría Begoña. Queredes Xa sei facer o que me se vas ría? dicir. Que che vou dicir? Batensao, Monsao. É que se ría la sola, eh? Como é? Mira, Vamos vamos, a ver. vamos a montar. Veña, sigue. Veña. Sigue, sigue. Ah, Mira. valle botar tamén aceituna, Neste- olivas, como os Sí, eu portugueses. neste caso que lle fago, mira, abro aquí un pouquiño, porque sí que quero que a pel vaya para a parte de abaixo, vale? Entón abro así un pouquiño as patacas, Pero por algo en especial. porque vou recubrir ca salsa. Ah, Entón, ao comela, nós servimos capel pola parte de Correcto. abaixo e comemos na parte de arriba, vale? Moi ben, eh? Aunque a pel está rica tamén, Como se eh? nota que ten un restaurante, verdad? Eu botaría o todo e ala, xa está. Sí, sí. Sería Sí, así. no, a ver, se chegas a fritilo xa, para min sería un alivio. Sí, ó. Refundamos xa o Buah, bacallau. Begoña, é Mira, que- aí vai. É moi Bego- sinxela, ves? Buah, Begoña. Ves, botelle Aí. un pouquiño do Bueno. viño, ves como cheira un pouco xa o viño? E agora cubrímolo con esta salsa. Buah, Begoña, O Begoña. sofrito, ves? Begoña, non sabes o que me gustan a min estas receitas, de verdade, eh? Non sabes Claro, o me que son gustan. maravillosas. Fixadevos, pataca panadeira. Fáciles, Leva super pemento, sinxelas. leva as olivas, leva todo, e leva touciño entrefebrado. Exactamente. Panceta, como dixo Obdulia. Eu, de verdad, o sea, Esther, Ahora xa o podo dicir. Esther. Que alegría. No, Esther. No, Odulia, Odulia. Si nos estás... No, Esther. Odulia, Odulia. Si nos estás vendo, eu intento facer algo bo dela, eh? O sea, eu traballo. Estudiamos no mesmo instituto, eu e Traballo. Esther.
Pois saliu ben millor ela, Home, sí, pa, ela fai o digo eu. Eu son cociñeira. Xa. E agora que vai, veña, Mira, conta. agora botamos un pouquiño de caldo. Hola. Vale, pa qué? Porque vai ir 20 minutos ao forno, a 180, vale, é un caldo de moito peixe. de meter no forno, verdad? O bacallao tamén. Sí, porque lle crea esas costriñas así por riba Por que eso están moi despois boas. trisca tanto. Exacto, botamos un pouquiño de pan relado, así, e cando queira vamos ao forno. Xa, que iso quero comelo eu. Xa o Buah. sabía. Escoita, a ver, se eu sei que é para Obdulia, pero se lle sobra... Hoxe estou só Vouche na dar, casa. vouche dar un pouquiño. Estou só na casa, Hoxe. De verdade, Estou só. Canto tempo? Pois 20 minutos a 180 grados. Vamos repartir cartas con Xulio Mato. Veña, arrancamos palo. Don Xulio. Moi boa. A ver, queres falar con Marisa de Leiro ou non? Sí. Dille, hola Marisa. Hola, Marisa, de Leiro, que tal? Hola, que tal? Moi ben. Como estás? Moi ben, estou vos vendo, moi guapos. Así me gusta, así me gusta. Ademais, agora xa empeza, volvo frío. E cando vai frío, onde hai que estar? Na casa, facendo que? Poñendo televisión de Galicia, é así. E vendo que? A voltas co prato. Claro, e vendo a voltas co prato, sí. O resto tamén, pero nós de primeiro. Eso é así, Hombre, verdad? Claro, por supuesto. hombre, claro. Claro que nos gusta. Bueno, por 50 euriños, como se chama a receita que fai hoxe Don Xulio Mato? Bacalao á plancha. No, no! No! No, No! como que no? No! Vamos a ver. Non poñas chula tampouco. A ver, con que se pechaban as portas en Galicia sempre? Con que se tranca a porta? Con que se tranca a porta? Con que se tranca? Madre mía, non sei. Con que se tranca? Con que se No, tranca? xa está, non lle podo dar os 50 euros. No. A última oportunidade. Marisa. Era a tranca, muller. Chama outro día, Marisa, sinto moito, non che Vaya, podemos dar por os Dios. 50 euros. Vai, por Dios. Bueno, eu pois sinto á un montón. tranca, veña, chao. Adiós, Marisa, non te enfades, síguenos vendo, No, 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 no. vale. Viquiños. Vale, Vicos. Hijos, Chao, Vicos. Te ten diante levas, Cuidado. Como que no? Como que no? Me caso, estou vendo o Te programa. chamo outro día que seguro que Eso, que acerta. chamo outro día que seguro que leva os 50 euros. Que, Mira. por certo, hai moita xente que nos di que é dificilísimo chamar, Claro. pero hai que intentalo, de verdade. Hai que chamar ao Sí. programa, intentalo, Bueno. para poder entrar nos 50 euriños. Mira, Bueno. isto xa está cocidiño, como podes ver. Mira que isto non é unha pinta, Bacallao que isto é á un tranca. pintón. Esta é a receta definitiva Bueno. dos veciños. De A verdad. refundación do bacallao. A refundación do bacallao á tranca, É unha receta zamorana super rica porque ten todo rico. Bacallao, o allos, Moi ben, pementos asaos, moi ben. as patacas. Mira, e nunca agora vi. vamos a rematar con un poquinho de perexil e con ovo cocido. Pero eso no momento de empratado vamos a botar por riba. Vale. Eso é, Queres que marches co público? eu, como se marches para casa, eu vou emplatar. Pois veña, imos co público da voltas co prato. Imos solo. Oh! Vamos, Odulia. Odulia, Dime, dime. vou me poñer de xeonllos como se fora a pedirche matrimonio. Ahora é moi tardo. Bueno, nunca é tarde para o amor, Obdulia. Ai, Dios mío. Eu sinto un profundo amor. Teñei un marido, Ah, bueno, perdón, Disculpe. Ten Disculpe. cuidado que teñei un marido. Cuidado, Dulia. No, digo que eu teño un profundo amor polo bacallao. Eu tamén, Tamén. tamén. Pero eu sei que ti eres un pouco clásica e que che gusta a galega. A mí sí. Sí. Que non eres unha persoa que, bueno, pa que vou probar outra nova se me gusta esa? Que me gustarme sempre os galegos e as galegas. Canto todas as recetas que poñan a galega, esas todas para ti, non? Eso todo a mí. Esas todas para ti, sí. Bueno, decía eu que che gusta moito esa, pero xa temos dúas. Sí, xa Para vexo. probar. Xa ves, pero tes algunha idea da que che pode gustar ou? Eu do de Begoña sí, pero desta non. Como me gusta cando se lle pon a cousa complicada a xo. Que bonito, Veña, imos cos cociñeros do voltas co plato. Dámoslle un aplauso a Dulia por estar con nós. En 2 minutos vas probar, vale? Veña, vamos, palo. Pese a todo... Solo vou parar aquí para decirlle telo negro. No, teño genial, mira, xa Vale, verás. no, a verdade xa que verás como lle vai sorprender, No, a receita campa Mira, moito, sabes? Está moi Vou chulo. traer todo para aquí. Vale, veña, Sígueme, vamos para aquí. veña, vamos. Entón, mira, vamos poñer unha basiña de patacas, unha baseciña de patacas, e vamos plantar aquí o lomo do bacallao. Ala. Colocamos encima uns poquinhos pementos asados. Mira que pintazo
taza teñen e que receta máis Ten un rica aspecto e máis chulísimo, sinxela, E ademais o do... Sabes que pasa? Os pementos asados sempre lle dan toque. Home, claro, Porque mira. están tan ricos os pementos asados. Sí, e mira ahora. Bueno, Botamos bueno. un poquinho de ovo e un pouquiño Que de bonito. persil. Isto é Que bonito, super rico, que bonito. todo. E que aplauso pido para don Xulio Moitas Matos. gracias. Moitas. É unha Vaya fantasía. maquinote, É unha fantasía, Moi ben, vamos con Begoña, a ver se a fantasía de Begoña tamén está ao nivel. Veña. O forno, forno. Seguro que sí. Forno, forno. A ver, bueno. Atención, quero un tachampa este porque... 1, 2, 3. Aí está. Aí está. Bueno, bacallau a Narcisa por Begoña Vázquez. Mira que boa pinta ten. Mi madriña, Vamos cortar así unha tallada do lomo. Mi madriña. Bueno, mentres empratas isto, que é unha auténtica maravilla, e que probablemente leveu para a casa, imos coa pregunta de concurso. Como se chama a receita de hoxe de Begoña? Bacallau a Narcisa. No, como digo os portugueses? Narcisa. Aí está. Como se chama? Bacallau a Narcisa. Tratar de dicir bacallau. Bacallau a Narcisa. Moi ben, 664-4834-9, chamade ao voltas co prato, temos 50 euriños se nos decides bacallau a Narcisa. Eso. Moi ben. Begoña, Que che parece? Obdulia non se quixo casar comigo, pero ti ainda podes O qué? casarte comigo. Si, home, era que me faltaba. Non nada mellor que facer. Vamos pedir un fortísimo aplauso para esta artista tamén da cociña, porque de verdad que dá gusto velos aos dous. Un aplauso para Begoña Vázquez. Gracias. Que pasada. Como aquí é que ten que probar a Obdulia, imos pedir a Obdulia que se levante e que veña a comer unha voltas co prato. Veña, un aplauso tamén para ela. Vente, vente, Obdulia. Vente por aquí, Obdulia, A ver, que hoxe eres a muller máis afortunada de Galicia. Sigue por aló, Ai, por ali, por ali, por ali. Por aló pa esquina, aquí. Bueno, xa sabes que tens que comer un pouquiño de cada un dos dous pratos, Bueno, vale? Non fai comer- falta que o comas todo. Comer no. Un pouquiño de cada un dos pratos, tens nos que dicir quen gaña o programa de hoxe, así que cando queiras a probar, vai dando. Aló, porque hai 4 platos e son 2. Porque temos demais, pero ti vai No, probando que ti vai os dous, probando. veña, vai dando, Obdulia. Eso é moi difícil. Pero vai probando. Veremos a ver que é o que pasa. Dúas receitas espectaculares, Isto é moi Repartimos difícil cartiños. Para mí. Imos a Arteixo. Maruja, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Así me gusta, con espírito. Como estás? No, moito non, a pisquina. Pois moi ben, entretenéndome cos platos estupendos que ten. Verdad é que teñen unha pinta maravillosa, os dous, Os dous. Teñen moi... Os dous son exquisitos, é verdad. Entendo que ti és de bacallau. Pois sí, justo bo bacalao, Sí. sí. E baixas a Portugal a comelo ou non? Ainda non o provei en Portugal, eso como vendeses. Pois eso antes de morrer, eso é Hai algo que hai que é facer sagrado. antes de morrer. Sagrado, sí. Eso hai que facer, Hai que Espero facelo. ir a probalo. Sí. Sí, Bueno, sí, por sí. Maruja, por 50 euriños. Como se chama a receita de hoxe de Begoña Vázquez? A receta é Narciso. Está ben. Sí. 50 euros. 50 euros. 50 euros. Sí. Mira, Maruja. Dime. Fíxete na pronuncia exacta, Begoña. Bacallau Verdad que sí. a Narcisa. Aí está. Pero eso é portuxesa de verdad. Maruja, un bico moi grande, gracias por chamar. Pois moitas gracias, Aloguiño, a ti 50. tamén, a ti tamén. Chao. 50 euriños, que van. Moi ben, para Maruja. Pois, Obdulia, probáchelo os dous. Ai, vale. Pois imos alá. Obdulia da Laracha. Despois de probar o bacallau á tranca e o bacallau á Narcisa de Begoña, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Ui. Don Xulio Mato! Don Xulio Mato, Hubo dúbidas aí. Remontou Don Xulio Mato, señoras e señores. A vida é así, a vida é dura como o calloto de verdura. Estaban moi ricos os dous, estarán nas nosas redes sociais. Queden coa actualidade. Hora Galega. Vémonos mañá. Chao.